Matrimonios que duran no tempo por cuestións sociais ou relixiosas, crer que os celos son un sinal de amor ou pensar que a rana se converterá en príncipe. Falacias cotiás que co paso do tempo acaban converténdose na semente da violencia machista. Para sensibilizar a cidadanía nesta e outras realidades, o Concello de Pontevedra inaugurou hoxe esta exposición enmarcada no 25N. Esta campaña o que pretende é desmitificar o mito do amor romántico. Isto é unha das sementes da violencia de xénero. O que pretendemos é que a xente se dé conta que determinadas frases, determinadas formas de actuar ou contidos que se ven normalizados realmente non o son, non son, son conductas machistas e que podamos ir mudando a sociedade dende a prevención. Beatriz Ciscar, Cristina Saiz, Lorena Oliver e Cristina Pontanilla. Elas son as catro autoras destas imaxes, fotografías que pretenden poñer fin á nociva mitoloxía do amor romántico. Mi foto es la de, bueno, son dos personas mayores y intenta pues hablar sobre el tema de esos matrimonios que se mantienen durante los años y que por temas religiosos o sociedad pues aguantas y no hay que aguantar. Y la del candado también pues va también por el tema de que el amor lo puede todo y que no es así, que no hay que permitir ciertas conductas ni situaciones. Mis fotografías, una es una rana con un castillo, que bueno, es lo que desde pequeñitos nos meten en la cabeza de el príncipe azul y todo lo que viene detrás, ¿no? Y la otra, pues, abarca ya a lo mejor un poco más de edades, que es un tema de un tatuaje que está ahí, que o amor pode con todo, sí, tu amor propio. Entonces que hay que trabajar nuestro amor propio y que si tú lo trabajas y lo cultivas y todo esto, pues es como un tatuaje pues para toda la vida. As miñas fotos falan en plan un pouco de, sobre todo da hora de ter parella, a forma de tratar a alguén e a forma bueno, de tocar a alguén, sobre todo expresarse. Non é o mesmo collerte da man que agarrarte da man. E outra delas é no mercado da Plaza de Abastos, pois unha parella tamén de toda a vida que vai a facer a compra, que comparten, que son dous, non é axúdote a, senón fago eu. Entonces, máis que valoro un pouco a situación de parella, pero para ben e de forma positiva. Esta exposición permanecerá na Praza de Ourense ata o día 23. A continuación trasladarase a outros puntos da cidade e a todas as parroquias do rural.